Na misa tamén. Desde os 15 anos, o problema foi sempre o privilexio da dúbida, a imposibilidade de soster o xesto cando a carne treme sen testemuña, cando entre o centímetro e a pel non hai senón argumento de negación. Crecín baixo a lingua dos adultos, esa cúpula branca onde respiran os segredos. Ninguén me ensinou a traducir o silencio da saliva detida no padal, nin a linguaxe oculta da resignación que habita entre o consentimento e a adolescencia. O corpo non sabía outra pedagoxía que a do bordo. Boca hipotecada, insolencia sen permiso. Soñaba entón con gretas baixo o esmalte dental. Mentres, explicábame que o desexo reside na ferida, pero o poema non se deixaba amputar dos seus nervios fantasmas. Houbo tamén un útero cego que rezaba no centro do peito, unha cicatriz que se afiaba cada vez que dicía que sí. Oracións con forma de home, de clase, de pranto suspendido por exceso de inocencia. E a pesar de todo, vivín como se a gaiola estivese aberta. Crin que o tacto da teoloxía e o xemido era unha forma torpe de confusión, como se amar fora unha transición imperfecta do trauma, un pacto sen bico entre dúas animalidades breves. E agora que son o que se nomea a medias, que a sombra repite o pronome, como un insecto que esquece morrer, escribo, non para dicir, senón para deixar que se derrame, porque isto sempre pasou, buscar o desexo e aceptar o estigma.